Pois 9:31 da mañá, imos a comezar o faladoiro de todos os venres porque están os seus políticos, como saben, cada un deles representando a cada unha das forzas políticas que están no Parlamento galego. Comezamos a saudándos. Que tal, Antonio Rodríguez Miranda? Moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Bo día. Ana Luisa Bouza, que os está polo Bloque Nacionalista Galego. Moi bo día, Ana Luisa. Bo día. E benvida. Pablo García, do Partido Socialista. Moi bons días. Hola, moi bons días. Imos comezar o primeiro tema, vai ser o Códice Calistino, porque está totalmente na actualidade. Xa saben que hai uns minutos acaba de entrar a declarar ante o xuíz Vázquez Taín o principal sospeitoso, que é Manuel Fernández Castiñeiras. Que primeira valoración facedes desta situación? Parecevos un éxito policial, despois de saber que 3 días despois estaba prácticamente identificado o autor, o presunto autor, o principal sospeitoso do roubo? Falaremos tamén un poquinho das normas de seguridade que pode ter no futuro o Códice Calistino, se vos parece. Comezamos con Ana Luisa. Bueno, creo que o primeiro é darnos os parabéns todos porque se teña recuperado. Eu creo que tamén serviu para poñer en valor pois un elemento do noso patrimonio que ten un valor histórico moi importante e polo menos que toda esta situación sirva para poñelo en valor e que a xente o coñeza, non? Eu creo que tamén quedou en evidencia non só polo propio códice, sino por todo o que se está topando na vivenda desta persoa, que a seguridade que a Iglesia lle podía proporcionar non era suficiente, nin o propio códice, nin outros elementos de gran valor e, por tanto, creo que hai que revisar esa cuestión. Pablo. Bueno, eu creo que a historia ten todos os tintes e todas as condicionantes seguramente para que sexa un libro ou unha película, non? E, polo tanto, por suposto, felicitarnos todos de que aparecese. É moita coincidencia, non? Que sea un ano despois, de tal, é dicir, desta historia ten si cadra unha parte boa, non? Que casi todo o mundo, ou moi poucos, eu, por exemplo, non coñecíamos nin a existencia de todo ese tesouro que tiñamos aí na catedral, pero si hai que reflexionar. Eu creo que o que temos que sacar el limpo é eso, un ano despois de que pasou isto, un ano despois, ademais, que empezamos a coñecer datos que non era só o códice, senón que unha persoa, un electricista, un traballador, estaba sustraendo presuntamente, continuamente, bens da catedral, e que nin siquiera se habían denunciado. Está claro que algo falla aí, non? E, polo tanto, si non sei se é o segundo ou terceiro monumento máis importante da cristiandad, que é a Catedral de Santiago, onde veñen miles de xente, miles de visitantes, onde, ademais, é quizás o reclamo turístico máis importante que temos neste país, eu creo que quedamos un pouco mal, e é un pouco grotesco, e a mí me sona aquela película de Guantanamera, non? Un pouco de país, de algún xeito, pouco serio, que non teñamos articulado ningún tipo de medidas de seguridade. E o que sería máis grave, non sei se despois deste ano temos algo novo, é dicir, mudamos en algo os protocolos que supoño que ten que haber de seguridade para custodiar esa fortuna que temos, que é a propiedade da Iglesia, pero que en definitiva é a propiedade de todos, e eu aí sí que creo que a Iglesia ten que facer unha reflexión tamén de transparencia, é dicir, porque quizás haxa que entre todos contribuir a preservar eso, pero para eso de algún xeito tamén temos que coñecelo e que poñelo negro sobre blanco. Que se estaban desaparecendo cousas e nin siquiera nos enteramos, nin siquiera os propios responsables da catedral o dixeron, é dicir, sona un pouco a terceiro mundo. Algún titular do xornal mesmo decía que podía levar 20 anos roubando. Pois sí, certamente a verdade é que se dan unhas circunstancias un pouco peculiares neste caso, pero eu coincido cos compañeiros en que, en primeiro lugar, hai que felicitarse en xeral por esta recuperación, hai que felicitar expresamente as forzas e corpos de seguridade do Estado e tamén a intervención xudicial, porque, bueno, ben está o que ben acaba. En este caso, tardásemos un pouco máis ou menos. O importante é que se tivese recuperado e, ademais, que se tivese recuperado en perfectas condicións, non? En segundo lugar, pois, bueno, tamén nos debe levar á reflexión das condicións de garda de todos estes bens patrimoniales, que é necesaria, pois, unha responsabilidade que nos custodia, e é necesaria tamén a colaboración da Administración e a implicación un pouco de todos nós. Tivemos que perder, aínda que fose temporalmente,
esta peza tan valiosa para darnos conta precisamente dese valor, porque durante o tempo que aí estuvo, durante tantos séculos, pois certamente non a tiñamos tan valorada. E tamén este acontecemento, si acaso, pois dentro, digamos, do malo, e logo de que temos un final feliz, pois valeunos tamén para dar unha proxección importantísima, que eu creo que temos que aproveitala, non? E facer válido tamén aquel vello refrán de que non hai ben que pol mar non veña, creo que decía máis ou menos, é dicir, si esta sustracción nos vale para unha proyección deste gran e rico patrimonio que nós temos aquí guardado da nosa catedral, eu creo que este é un momento precisamente de aproveitalo, que todo o mundo está mirando para nós, que se recuperou este documento para mostrarlle a todo o mundo e facer máis atractivo o que xa é precisamente Santiago e Galicia arredor do Camiño de Santiago, pois de todos estes tesouros que temos, non podemos perder esa oportunidade, non? Ben, pois co segundo asunto que nos aborda nesta xornada, porque o Fiscal Superior de Galicia presentou unha demanda colectiva, como saben, contra Nova Galicia Banco pola venda de preferentes. En caso de sentenza favorable, poderán beneficiarse os 43.000 afectados. Se demostran que tampouco recibiron información da abondo destes produtos. A Fiscalía pide que Nova Galicia Banco deposite tamén unha fianza de 1.100 millóns de euros e reclama a devolución íntegra dos cartos e indemnizacións. E despois tamén de que esta semana o Banco de España aprobara o proxecto de recapitalización presentado por Nova Galicia, o presidente da Xunta xa dixo que a Comisión de Investigación tense que aprobar de inmediato. Comezamos agora contigo, Pablo, con este asunto. Son un par de detalles aí no mesmo asunto. Se queres, comezamos polas preferentes, por esa noticia da Fiscalía. Bueno, eu creo que efectivamente non pode haber unha solución para Nova Galicia Banco sin que se teña en conta o problema das preferentes. É dicir, hai miles e miles de familias galegas estafados, así de claro, por unha entidade bancaria, e, polo tanto, a solución de Nova Galicia Banco ten que levar implícita, sexa cal sexa, unha solución de tipo político ou do tipo que sexa, para darlle unha saída a toda esa xente que foi estafada por Nova Galicia Banco. Nese sentido, creo que é benvida a denuncia da Fiscalía, pero, repito, que isto tampouco, iso xo teño manifestado, o tema das preferentes non só afectaba a Nova Galicia Banco, había preferentes con outras entidades que de alguma maneira se pode solucionar. Hoxe por hoxe, Nova Galicia Banco non ten aínda solucionado este tema. Por lo tanto, eu sí que quixera, independentemente da denuncia da Fiscalía de admisión a trámite, condicionar o futuro de Nova Galicia Banco a unha solución aos afectados das preferentes. O que sí é dicir, a da Comisión de Investigación, por fin, é dicir, nos xa solicitamos desde o primeiro momento, creo que chega tarde, pero en todo caso benvida, tampouco vamos a discutir por eso, chega tarde no sentido de que xa a Xustiza quería saber o que facían as caixas, incluso o Parlamento Español quería saber o que pasara nas caixas, e aquí o Parlamento Galego, que debe ser, en teoría pois a máxima representación política e a máxima, por tanto, representación de todos os galegos e galegas, por culpa do señor Feijóo e do presidente desa obstinación de que non houbera comisión, ata o día de hoxe non podemos facela. Bueno, agora parece que xa mudou esa posición e que a vamos facer. O que si diría que se lle poña día xa, porque xa fai varios días que se dixo que iba a facer e ainda de algún xeito no Parlamento non se dou ningún paso para que eso sexa así. E, polo tanto, se é un anuncio e un canto a Cartagena para ver se despois cando faremos, que se faga xa. O que non acabo de entender é cal é o motivo para ahora sí e antes non. É dicir, eso de novos planes de recapitalización de Nova Galicia Banco, home, eu non sei que aportan esos novos planes, é dicir, non sei que dixo de novo Banco de España. É dicir, que había tres opcións, unha delas que era o da axuda de algún xeito onde entrar a capital privado e o Estado garantizalo, dixolle que non, que era a única, digamos, novedosa. O resto é dúas opcións, ou a subasta, outra entidade, ou que entre máis capital público con fondos europeos. Por lo tanto, non sei que é o que llevaría o señor Feijóo para que agora diga sí, pero en todo caso benvido a cordura e a lógica, non? Ana Luisa, tamén dentro do bloque se ve ben esta comisión de investigación? Bueno, nós tamén temos solicitado a comisión de investigación dende hai tempo. No próximo pleno
Temos tamén presentado unha solicitude para que se incorpore na orde do día. Inicialmente está sin fixar a orde do día do próximo pleno extraordinario, que será no mes de xullo, e esperamos que ese anuncio, ese novo anuncio, esta vez se corresponda con algo real. Nos entendemos que aí hai responsabilidades de tres tipos: penais, económicas e políticas. Entendemos que a Fiscalía actúa no seu ámbito de competencia, que son as responsabilidades penales, que tamén as autoridades económicas teñen que actuar, sobre todo buscando unha solución viable para que se sean devoltos estos aforros ás familias afectadas, ás familias que foron enganadas. Claramente, eu creo que agora xa ninguén pon en cuestión que foron enganadas, no? Pero o Goberno galego e o Parlamento teñen tamén que depurar as responsabilidades políticas, no? Eu creo que cando están actuando desde os outros ámbitos, o Goberno galego non pode xa quedar cruzado de brazos. Eu creo que está sendo un escándalo que non se teña constituído xa, e que, bueno, máis vale tarde que nunca, pero xa estamos un pouco fora do tempo. A data chegará en breve, supoño. Pois sí, efectivamente, temos tres temas, eu así me quería manifestar de xeito claro. En primeiro lugar, falábamos do tema das preferentes. Nos consideramos de xeito claro que houbo un engano importante a moitísima xente. Non vou a calificar o delito, creo que a calificación de delitos lle corresponde aos tribunales, por eso a actuación da Fiscalía entendemos que é axeitada, pero que está claro e manifesto e evidente que houve un engano moi importante a moita xente, a moitos aforradores, que desde logo para nada querían meter os seus aforros no que ao final os acabaron metendo porque alguén pois os enganou. En segundo lugar, respecto do futuro desta entidade, o importante neste momento é que temos aínda unha entidade galega, fruto de que houbo quen traballou e sigue traballando para que isto sea así, que os aforros dos galegos van a quedar garantidos e que esta recapitalización que se vai a facer o que vai a permitir, ou esa é a finalidade fundamental e o que desexamos, é que sirva para que flúa máis o crédito de cara ás familias e de cara ás empresas galegas. E en cuanto á Comisión de Investigación, pois decir que o Partido Popular, desde o primeiro momento, a través do Grupo Parlamentario Popular, o presidente tamén de xeito claro dixo que sí, que tiña que haber unha comisión de investigación, e dixo que sí que a tiña que haber, e dixose que o momento era despois de que se levase a cabo a autorización dese proceso de recapitalización. Por lo tanto, unha vez que houbo pronunciamento do Banco de España, este é un momento axeitado para facelo, e por eso xa onte o presidente anunciou que ao longo deste mes xa se vai a confirmar o inicio dos traballos desa comisión de investigación. De feito, o Grupo Parlamentario ten rexistrado xa no Parlamento a petición da formalización desa comisión de investigación. Ten que haber, en eso comparto, unha dilucidar responsabilidades de tipo penal, eso ten que se facer no ámbito dos tribunales e xa se está facendo, pero logo o Parlamento ten que examinar todo este proceso e ver as responsabilidades que pode haber en todo o proceso de xestión da Caixa, e non só nos últimos momentos. Desde logo, isto foise xa estando ao largo dun tempo, e iso é o que ten que analizar por completo o Parlamento e vai non empezar a facer neste mes. Creo que quería aportar algo, Pablo García, porque veía aí apuntando cousiñas. Quixera só simplemente puntualizar, sobre todo para que a xente teña claro, é dicir, temos unha Caixa, unha Caixa que posúe só o 10% dun banco. É dicir, o 90% de Nova Galicia Banco é titularidade do FROP, diñeiro público, Banco de España, e agora necesitamos, ou parece que imos necesitar, en torno a 7.000, da igual, 7.000, 6.000, 8.000 millóns máis, que temos dúas opcións para conseguilos. Unha, que se subaste outra entidade, ou dúas, pedilos ao Fondo Europeo. Esa é a situación de Nova Galicia Banco. Por lo tanto, esa entidade galega solvente que o señor Feijóo decía todos os días que era o que unha auditoría que nos costou 1 millón de euros decía que iba a ser, e que en 5 anos teríamos beneficios. A situación que temos hoxe é bastante distante da que o señor Feijóo nos decía, e, por tanto, o señor Feijóo tamén ten unha responsabilidade, ou terá unha responsabilidade, que xa falaremos cando chegue, por suposto, de quen levou a esa situación. Ana Luisa, non sei se queres aportar algo e logo xa replicar. Creo que é unha evidencia que a situación real da Caixa e de Nova Galiza Banco non é a que se nos vendeu que iba a ser. Non? Eu quero lembrar que o BNG
votou en contra de que se mantiveran os antigos xestores, que se modificou especificamente a lei de caixas para que se mantiveran os antigos xestores. Coñecemos agora o resultado nefasto da súa xestión. Creo que foi unha pena non ter actuado a tempo como demandábamos de Endrovenega. Unha réplica de Antonio, un minutiño e cambiamos de tema. Pois sí, mire, se hoxe aínda estamos falando de unha entidade que está aquí situada en Galicia, porque houve un goberno responsable e un presidente responsable que en todo momento estivo e sigue loitando porque teñamos unha entidade financiera galega. Esa é a realidad. Se non a día de hoxe non a teríamos, se seguimos os postulados do Partido Socialista a través da súa PSIS e outros mecanismos que foi planteando ao largo do tempo, hoxe non estaríamos falando desta entidade porque non existiría, estaría mezclada con outras entidades por Galicia. Pero a pesar da teima continuada de responsables socialistas desde o goberno do Estado, desde o Banco de España, que todos os cidadáns galegos, a pesar de todo, aínda a día de hoxe podemos falar de unha entidade financiera que ten os seus órganos en Galicia. Polo tanto, xa molestaron bastante, procuren que nesta última parte, polo menos, axuden que efectivamente eso sea unha realidade. Órganos en Galicia que, repito, representan o 10% desa entidade, o 90% é o Banco de España a través do FROP. Eu simplemente constato unha realidade. Eu ni siquiera o critiquei, eu simplemente creo que o señor Miranda non lle está transmitindo a xente a realidade. E a realidade é que o 90% de decisión, digamos, se vostede o traslada dese ámbito, está fora de Galicia. Temos un 10% que todavía de decisión que está en Galicia. Ahora necesitamos 7.000 que temos dúas opcións. Unha que veña de outra entidade e as súas temos por €1 ou que pidamos cartos a Europa. Esa é a situación de Nova Galicia Banco. Simplemente eu constato unha realidade. Eu non estou ni siquiera facendo xuicios de valor porque chegará, porque o señor Feijóo é verdad que se encargou 2 anos de el capitalizar este tema, é o que se fixo as fotos, é o que de algún xeito, é o seu proxecto. Desde o goberno de España continuamente se torpedeou, desde o Banco de España, é así. Vostedes recordarán como en diciembre de un ano este proxecto era viable, dicía o Banco de España, acórdase. E logo no mes de marzo cambiou as reglas do xogo e xa deixou de ser. O que se lle mandou facer en decembro, logo no mes de marzo xa non valía. Se iso non houbera ocurrido, hoxe non estaríamos nesta situación. Decía unha auditoría que vostedes se encargaron que en 5 anos teñen unha responsabilidade. E que nos costou €1.000.000 e hoxe por hoxe temos a situación que temos. Por lo tanto, alguén creo, como era aquilo de algo cheira a podre en Dinamarca, é dicir, alguén creo que non nos dixo toda a verdade ou se non se equivocou. Pero se seguimos esa, o xulgaremos cando chegue. O sistema de caixas en España que durou centos de anos, co goberno Zapatero acabouse. Eso vaise dirimir, eu creo, na comisión. Está claro que tiña que salir Zapatero na conversación. A min o que me preocupa en este momento... Hai 6 meses que se foi, non hai 6 anos. Hai 6 meses, que vostedes son de memoria moi corta. A min o que me preocupa en este momento, porque todo iso vaise dirimir na comisión, esperemos que canto antes, pero a min o que me preocupa é que en este momento o proceso de capitalización do banco resultante vai supoñer a venda da súa participación en moitas empresas galegas e probablemente a perda da galeguidade de moitas empresas, algunhas de ámbito social moi importantes para Galiza. Entón, a sede do banco vai seguir sendo galega, pero a súa participación en empresas galegas vai desaparecer. E, por tanto, a nos en este momento que nos preocupa é esa parte do futuro. Aquí chegamos vamos pasados e que vamos pasados de tempo. Moitas gracias por estar aquí en Benres Mes, que teñan boa fin de semana. Moitas gracias. Bo día. Gracias.